Entonces, por favor, ¿me puedes? Llega y ¿qué pasa, joder? Claro, de medio año, es que estáis siempre medio. Ya hacíamos una ruido, es que están todos aquí, en serio. Entón, eu decateime, non? Do que me jode que as persoas castiguen as persoas doces, as persoas tranquilas, non? Porque penso que ás veces danos medo a dozura. Estades de acordo? Sí ou non? Sí, non? Hai persoas que tenden a castigar as persoas doces e sensibles, non? E a mí iso jodeme moitísimo. Entón, puse en marcha o meu plan. Queréis que vos lo conte? Non, como que non? Vou lo contar igual. Puse en marcha o meu plan. Analizando la situación. La Alexa barra Siri interior podría facerche cambiar de como así. Podría facerche cambiar de ideoloxía. Non vos aburrides sempre de ser de esquerdas ou de dereitas? Sí, é moi aburrido. Non? Bueno, aí non me meto. Eu propoño que ti cada día da semana poidas elixir a túa orientación sexual ou política, vale? Entón, por exemplo, eu comezaría a semana da seguinte maneira. O luns diría, mira, eu para comenzar a semana penso que heterosexual de esquerdas. Así, faciliño, sabes? Xa a metade de semana diría yo, vou calentando aí, imos facer unha cousa. O mércores, lesbiana de centro, a lo Malú. Bueno, lendas urbanas. Outra lenda urbana, a ver que pensades vos, é esa que di que la Gran Muralla China es la única edificación que se ve desde el espacio. Falso. A única edificación que se ve desde o espacio é a Cidade da Cultura. Isto é así. Logo está esa tamén que di, se che pica unha medusa, tens que mexar por riba, se che desinfecta, se non che pica, xa nada. Falso tamén. A non ser que quen che mexe sexa Maciel, que o mexo desa señora ten que ter aí alcohol, vamos, para desinfectar un hospital inteiro. Maciel mexa gel hidroalcohólico xa, directamente. Vamos a ver, isto é así. E logo está a miña favorita, non, que di: el ingrediente secreto de la Coca-Cola es la cocaína. Falso tamén. Así que cando despois esteades, bueno, agora non, cando mañán esteades nun bar, esteades tomando unha Coca-Cola, deixade a palliña tranquila, solo para beber, non para meter por nariz, que xa nos coñecemos, vale? Elas son as miñas amigas. A ver, a de Alicante non ten nin puta idea, isto é así. De Leiras, que non sabe de Alicante de Leiras. Non, pero se hai de botijos. E por que queremos un botijo, meca? Bueno, non peledes, que isto era para quentar. E outro xogo que temos para quentar é o seguinte, o polígrafo da verdade. E o polígrafo, neste caso, ides ser vos, xentiña do público. Estades preparados para ser o polígrafo? Vamos contar o que vai pasar aquí agora. Atentos. Cada unha das improvisadoras vai contar unha anécdota. E esa anécdota pode ser verdade ou pode ser mentira. Aí amosarán o seu talento para facernos creer as cousas. E vos, ao final de cada anécdota, decidiredes se é verdade ou se é mentira. E por qué? Unha cousa que se complica, porque quero que me digades emocións. Elas van a contar as anécdotas de unha emoción. Por exemplo, emocións, así dicídeme cousa, miedo, tristeza, agobio. Estades ben? Sodes o poli de luz este. Como se chama a tipa? Conchita? Ou algo así. Ahora non me dixades que non vedes Sálvame. E non de documentales da dous. Só vedes os documentales da dúas, meca... Vale, veña, pois como era? Era placer, non? unha anécdota con agobio. Con agobio. Claro, a ver quen non ten unha anécdota con agobio. Atentiños que necesitamos
necesitamos que estedes atentos porque sodes os xuíces, vale? Así que en 3, 2, 1, ¡imprónicas! Ben, pois vou aproveitar esta anécdota que me tocou para contarvos unha historia familiar verdadeira, claro que sí. É da miña tataraboa. Cando miña tataraboa estaba embarazada, xa tiña daquela 3 fillos, non? Estaba embarazada do cuarto. Vivía alá en Buxía, o seu marido era mariñeiro, o meu tataraboa era mariñeiro. Entón, que pasou, non? Que eles notaron que a barriga era máis grande do normal. Non entendían porque daqueles tampouco non se iban aos hospitais, non había médicos, non tal, entón, claro, pois estaban bastante agobiados co tema, non? Porque esta barriga estaba crecendo moitísimo, e a ver que pasa aquí. Bueno, total, que un día o meu tataraboa estaba no mar e a miña tataraboa púxose de parto. Estaba soa na casa, cos 3 cativos, bueno, un agobio tremendo, a ver que fago, Moncho non está no mar... Ai, mi madre. Eu moitas. Pois veña, imos escoitala en 3, 2, 1, imprónicas! A ver, eu recoñezo, vale, que non é unha cousa moi de dicir en público. Pero non pasa nada, porque eu estou aquí e son unha profesional, vale? Entón, vou dicirvos a verdade, vale? De verdade, De verdade. Vou dicirvos a verdade. Eu teño un problema con placer. Ela tamén. Eu teño un problema con placer porque... Non sei se podo, A ver, arranca, miña filla! A ver, a mí o placer gústame moito, non? Como a todos, supoño. Pero o que pasa é que a mí hai unha cousa que ponme moi cachonda, vale? Que son as voces. A alguén lle pasa tamén? Non? Non? Sí. A mí as voces, xúroxe, que ponme moi cachonda. Entón, a miña historia do placer ten que ver coa atracción e co placer sexual que me dan as voces das persoas. Esa é a miña verdade. Bueno, vale. Entón, que sintes cando me escoitas a min, baby? Oh, yeah. Despois, podes mandarme un par de audios para escoitarte esta noite. Intentarei, no, é a miña especialidade. Mi madriña, placer as voces, e que cos focos aquí, co calor. Dios mío, está todo o termómetro subido. É verdade, é mentira, que decides? Gaña a verdade, non hai ninguén que pense que mentira. Mira, el por levar a contraria sempre o daqui, por levar a contraria. Ai, ti que pensas, Marta? Eu penso que pode ser que sexa verdade, ainda que, a ver, a min extrañame que alguén queira estar con ela. Que lle poida ajustar esta rapaza que é insoportable. Ahora, ás veces pasan cousas raras no mundo, tío. Unha pandemia, algo, pues mira, está aí está, máis ou menos. Pelea. Entón, verdade? A ver, verdade si ou non convive? Gaña o si, os do non é nada, os do non. A anécdota é regalo de tambores que cantamos nada. Mentira. Ben, pois resulta que unha amiga miña que traballa de enfermeira en Santiago,
pois colleu e coñeceu a un enfermeiro que estaba traballando ali con ela. Todo isto antes da pandemia, vale? Entón, gustábanse tal, o enfermeiro, a enfermeira, aquí neste mundo dos... como... no mundo dos enfermeiros hai moito rollito de jiji, jaja, ligoteo pa aquí, ligoteo pa lá. Alguén ríe por aí. Hai enfermeiros ou enfermeiras? Ai, non, a que si que é así o rollo? Ai, non, caramba. Por iso hai... Oxe, está semindo o tempo. Bueno, vou contar a historia. Entón, tiñan moito rollito e que pasou? Foron a un cuarto destes de... bueno, de agardar así as cousas da limpeza e tiveron un rolliño ali, vamos, que se hicieron las pruebas ali, o un ou outro. Tempo. E ao final, a miña amiga 4 meses despois mandoulle un WhatsApp a él e lle dixo: sabes que? El resultado de la prueba Da positivo. da positivo. Fin. Entón, tiña COVID ou non tiña COVID? Por que non me enterei da historia?